Xa estamos de volta neste debate sindical previo ao 1 de maio, quedáramos no tema dos fixos discontinuos. Xa te coa palabra na boca, prácticamente. Sí, aparte do tema dos fixos discontinuos, quería sumar algo que dixo Ernesto antes en relación ao papel que está xogando agora mesmo a patronal, non querendo sentarse con nos a negociar o ANC, e con estas cousas que estaba dicindo tamén Ernesto, de que hai temas dos que vamos da man do goberno na negociación porque máis ou menos os intereses conseguimos que vaya polo mesmo camiño, pero agora en relación ao tema dos beneficios e a atitude da patronal, o que decimos é que se a patronal non se quere sentar con nós, que ten que o goberno dar un paso adiante e traballar na fiscalidade, que é algo que consideramos que xa hai tempo que yo levamos dicindo, na fiscalidade para que por medio de impostos haxa ese reparto. Se non o queren facer de maneira directa con nos, ca clase traballadora, que se faga por medio da fiscalidade. E un tema que se comenta moito por aí tamén, de que os beneficios, nos que queremos que as empresas non teñan beneficios, son deles, as empresas son súas, etc. Moi ben, nos parece correcto, ora ben, sabemos, o que acabamos de comentar, que agora mesmo que non ten sentido é que os gastos a maiores as empresas o estén repercutindo no produto final, facendo que sexamos nós a parte débil desta cadea. Entón, pedimos ao goberno tamén que se non chegamos a un acordo, hai dúas opcións que temos las planteadas tamén encima da mesa, continuaremos cas movilizacións que fixemos no 2019 e a outra opción é que o goberno tome mans tamén neste asunto. Sí, no, sobre o tema dos fixos discontinuos, para non meternos moito máis o tema, é dicir, os datos non son eses, é dicir, hai uns datos, é dicir, que hai un cambio radical entre e se ve neste último ano, no cambio de obra e servicio para fixos discontinuos. Hai un cambio moi claro, e ese cambio, eso está aí, e non deixa de ser precariedade encuberta, e eso non o podemos agachar. Outra cousa é que haxa ese tipo de contratación teña unha nomenclatura nova, pero a realidade é a que é, e nos vemos en este momento como, por exemplo, baixando a nosa comarca, que é a realidade que vimos día a día, vemos como a nivel de creación de emprego é cero. Na nosa comarca, a nivel de creación de emprego é cero. E vemos como solamente onde se moven os postos de traballo é no sector servicios, concretamente hostelería e restauración. Un pouco máis. E no resto, concretamente dos sectores industriais, estamos vendo como cada vez máis se está perdendo, e o que decía, retrotraernos ao inicio da pandemia, o inicio da anterior crise, onde 7.100 postos de traballo se destruíron no sector industrial e aí non se creou nada. E o único que está aí a vendo, xa digo, é un cambio de eventualidade, de precariedade, non de eventualidade, de precariedade entre contratos temporais, obra e servicio, e contratos temporais secas por fixos discontinuos. E iso que está vendo. E ante iso, é certo que o goberno fai unhas políticas, é certo que a patronal, como decías antes Ernesto, pode facer trampa, pero non é menos certo que como sindicatos algo temos que decir ao respecto, pero non é tapar esa realidade, aínda que sea nos debates, aínda que sea estadísticamente. E unha cousiña máis, a dereita pode decir o que queiras, e en eso comparto contigo, porque a dereita rapidamente se suma a calquer discurso que vaya en contra do goberno. Pero, home, eu creo que desde o primeiro día, cando foi a reforma laboral, a CIGA saliu públicamente, que despois salgan outros por aí, dicindo mismo, non que nos digamos o mesmo que a dereita, e co mismo día, e xa cando estaba negociando, a CIGA ten un discurso, e o seu discurso é contra, non só contra o goberno español, sino contra aquel que goberne donde goberne, e ataque os intereses da clase traballadora, se o goberno español, depois o Unidas Podemos, como se o goberno da Xunta do Partido Popular, que poderíamos falar tamén deso, das políticas do Partido Popular que está facendo neste país e que están facendo dun deterioro absoluto nas condicións laborais, unha privatización salvaxe do que son os servicios públicos e unha situación de volta atrás a un paso xigantado, porque tal estamos falando do goberno como se fora de rositas tamén o PP. Son iguales. En este sentido están facendo as mesmas políticas. E ante eso, nós como sindicatos non llevamos a tapar nin a uns nin a outros. E entendemos que o que hai que criticar, e se temos que alabar, alabaremos o que hai que alabar. A ver, primeiro,
que me digas que os números que elaboraron o Gabinete Económico do Sindicato Nacional están mal, as persoas que o fan normalmente non son moi escrupulosas. Os números do Ministerio, Estou Cando falando dos números de Galicia, os números de Galicia feitos polo Gabinete Económico de Comisións Obreiras. Entonces, me parece un pouco fuerte. Eso por un lado. Segundo, cando falei do PP, falaba por unha sencilla razón, de que é que parece que a maneira de presentar os números ahora non lle gustan, e antes sí, porque non se mudou, vos non buscastes as bases de como presentar os números do SEPE, do paro, ni nada polo estilo, me refiro a iso, ahora non lle gusta como se presentan desde o momento que non mudou nada, que é a mesma fórmula que utilizaban esos. Por eso, facía referencia a eles, non en ningún momento é que estuvese obviando o voso papel, me refiro a que o que lle valía fai 10 anos non lle vale neste momento, era por eso. E en relación ao outro, estamos a falar de números feitos desde o Gabinete de Comisións, entonces me parece un pouco... Vamos a ver, hay datos, y son datos oficiales. Y eso es incontestable. Lo podemos dibujar en esta mesa como queramos. Pero la contratación indefinida antes no llegaba al 10%. Los contratos que se realizaban en un mes, antes de esta reforma y antes de la reforma del PP también, no llegaban al 10%. Hoy se está situando en torno al 47-48% en el ámbito del Estado. En Galicia, en torno al 37%. Esa contratación indefinida, quiero decir, hombre, a ver, se podrá negar la mayor, pero son datos oficiales, no son de parte. Fijémonos en el salario mínimo interprofesional, es decir, que son acuerdos de ambas las dos organizaciones, es decir, está ahí. Hombre, aspiramos efectivamente a que se llegue a ese 60%, pero estamos ahí cerca. Habrá que ponerlo en valor. Y después, dentro de lo que se dice, Alberto, de los incumplimientos que se dan, desgraciadamente, por quienes contratan, tendrán que actuar las inspecciones de trabajo y también tendremos que actuar nosotros en ese sentido. Pero los acuerdos de base son fundamentales. Y no se puede poner en cuestión todo, porque, hombre, si nos retrotraemos hace 4 años, y hace 6, y hace 7, véanse los pensionistas, con una garantía de subida de pensión única y exclusivamente el 0,25. Este año es del 8,5. No el cierre del IPC, que estuvo por debajo del 8,5, fue la media del IPC de noviembre del 2022, perdón, del 21 al 22. Es decir, a mí, en todo caso, lo que me preocupa, lo digo honestamente, es si después de los acuerdos que hemos alcanzado, de la reforma laboral, de esa garantía de subida de pensiones, de las pensiones de las personas que tienen una pensión más baja y sobre todo que aglutina mujeres, que van a tener unos incrementos en estos 2 años muy por encima del IPC, ¿vale? De ese reconocimiento también a aquellas personas jóvenes, sobre todo mujeres, pero jóvenes, que hasta ahora tenían un contrato en prácticas, hacían prácticas en empresas remuneradas o no, y ese tiempo entra como cobertura para una futura pensión. Hay muchos elementos que para mí son incontestables. Es decir, producto de esa negociación, primero a 3, en un momento determinado, gobierno, las 2 organizaciones confederales y la parte patronal. La parte patronal, en un momento determinado, abandonó esas negociaciones. Pero nosotros seguimos ahí a las mesas, lógicamente, para intentar alcanzar esos objetivos que tenemos por delante, pero que son innegables. Están ahí. Que le pregunten a los pensionistas, que le pregunten a muchos jóvenes, cuando antes le ponían un contrato basura, como era el contrato de obra o servicio, por ejemplo, y ahora le ponen el contrato fijo o fijo discontinuo, porque está acotada, muy acotada la contratación.
eso es producto de la negociación. Yo no voy a discutir para nada el mal uso que todavía se puede estar haciendo del marco normativo que tenemos. Pero hay un tema muy importante. Producto de esa negociación, y tú lo sabes como nosotros, antes una empresa cometía fraude y le era mucho más fácil pagar la sanción que la Inspección de Trabajo le ponía, ¿o no? Cando ponía, bueno, Sí, sigues falando de Inspección de Traballo, sí, que no, te pero, digo, pero, o que opinamos da Inspección de no, Traballo. pero yo no estoy hablando yo estoy hablando de las medidas. Sí. Y antes, pues, en una empresa de 100 trabajadores, pues había 4, 5, 6 o 7 en fraude de ley, sanción, 1.000 euros. Hoy no. Hoy es 10.000 euros por cada uno de los trabajadores. Es decir, es un elemento disuasorio en ese sentido. Evidentemente queda recorrido, pero para nosotros ahora es un objetivo fundamental que la patronal se siente a establecer las bases mínimas para minimizar esos efectos de lo que llevamos viviendo en estos últimos años y sobre todo de la irrupción de esa guerra en el territorio ucraniano, que ha puesto la economía a pies de los caballos. Pero también es cierto, hay grandes empresas, grandes multinacionales que están teniendo unos beneficios astronómicos y eso hay que acotarlo. El gobierno tendrá que hacer su trabajo y nosotros tendremos que hacer el nuestro, porque efectivamente queremos que la negociación colectiva no solo sea un reconocimiento de las subidas de los salarios, sino también de un reparto de los beneficios de esas empresas que ganan dinero. Sobre o reparto dos beneficios, nada que discutir, estamos completamente de acordo. Sobre a Inspección de Traballo, quero empezar a ver, e se tedes vos datos, me gustaría que nos facilitarades, porque así non discutíamos, cantas empresas lle mete Inspección de Traballo 10.000 euros en ese canto. Podrá poñer, tendrás que preguntar a Inspección de Traballo. Poderá poñer, xa te digo, nada. A Inspección de Traballo non fai nada. Outra cosa que diga se vai a poñer, bueno, queremos velo que se pone. Pero sobre o tema das pensións comentabas antes da subida das pensións, vamos a ver. É certo que o Partido Popular fixo o que fixo co 0,25, escandaloso, pero non é menos certo que cando chega o goberno se fala de subir o IPC, pero non subir o IPC acumulado como se facía anteriormente, subir o IPC medio e se perde unha cantidad. Pero aparte de eso, está claro que é mellor que 0,25, eso é obvio, pero non é o que en realidad se estaba facendo anteriormente co goberno anterior. Co goberno anterior me refiro socialista antes do Partido Popular, que era o IPC acumulado donde se perde poder adquisitivo por parte dos pensionistas. Pero que digo máis, cando estamos falando da subida do IPC, está moi ben que digamos, da IPC, perdón, exactamente das pensións, está ben. Evidentemente, co 0,25, o 0 é moito peor, e el menos 5 é moito peor, pero que cando estamos falando de pensións, de que estamos falando? Estamos falando das segundas pensións máis baixas de todo o Estado, e o problema non é subir un 8%, un 10 ou un 30%, o problema é subir o mínimo das pensións, e o goberno que ten que facer é cumplir, como decía antes, para o salario mínimo, igual que para as pensións, o salario medio, o 60% do salario medio. E entón, a partir de aí, é cando podemos estar máis de acordo todos, de que como sube un 8%, aplaudimos cas orellas. Como non vamos a aplaudir cas orellas? Claro que sí, pero o problema é que en este momento, en Galicia, no meu país, en Galicia, somos as segundas máis baixas, e as mulleres, inda con esta reforma das pensións, desgraciadamente van a ter pensións de miseria. O dignificamos, primeiro, no tema do traballo, todo este tema de que as mulleres maioritariamente son as que máis abandonan por conciliación, non só por conciliación de menores, sino de maiores, son as que lle tocan, iso estaremos de acordo con eso, son as que lle tocan casi todos pagar o pacto, é dicir, cumplir con todo eso, e ao final, ao largo da final da súa vida, levan unhas pensións, en moitos casos, pírricas. E en este momento, como decimos moitas veces, as pensións galegas tenen cara de muller e pobreza. E hai unha pobreza abismal. Por iso digo que lo de tanto por cento está moi ben. Eu non vou dicir que non este moi ben que suba un 8%, faltaría máis. Pero, hombre, partamos da base de a que estamos subindo o 8%. A 500, a 600 euros, a canto estamos subindo? Outra, primeiro, dignifiquemos as pensións, que eu creo que é a maior avance que podría haber, que poñer ese 60% de salario, e depois falemos de subidas salariais, das pensións, e a partir de aí seguramente estaremos todos de acordo, pero vayamos a la base, non quedarnos co dato de decir 8%, claro, un 8%, un 8%, 8,5%, un 10% te lo compro, vale, perfecto, me valdría, pero co 10%, ainda que só o 10%, é sobre unhas pensións pírricas. Dignifiquemos as pensións e despois falemos do 10%, do 8%, do 5% ou do 4%. Pero primeiro dignifiquemos as pensións. Quedan uns 10 minutos e para rematar, seguramente dentro dun ano estaremos aquí sentados novamente nesta víspera do 1º de maio. Quería preguntaros como
como vos vedes, quero dicir, seguiremos debatindo o mesmo, que teremos mellorado, que nos falta por facer, Monse? Para empezar, nos vas a ter que convocar outro día para falar das pensións, porque estamos de acordo con Alberto. Nos queda moito por loitar e este ano vai a ser, polo que estaba comentando Ernesto e tamén polo que comenta Alberto, un ano decisivo para nós. Nos pensamos que desde o ano 82 este ano, donde vimos que se poden facer cambios, que a política é esencial, as persoas que dicen que non creen na política e que a política é toda a mesma, se veu que si se poden facer cousas, que hai gobernos que aceptan o diálogo. E por que digo que é un ano esencial? Porque este ano temos eleccións que nós, aínda que somos un sindicato sociopolítico independiente, si temos claro que non se traballa igual, non vamos a chegar igual a pactos, algúns nin nos van a convocar a sentar nunha mesa para falar de nada. Entón, consideramos que este é un ano imprescindible para mudar cousas a maiores, que o que se falou aquí tamén, temos un escenario difícil, temos unha guerra que aínda non acabou, unha crise inflacionista, etcétera, etcétera. Entonces, estamos nun ano moi, moi importante para que haxa un antes e un despois. Sí, vamos a ver, tenemos un año más importante, como todos, con tres aspectos centrales de reivindicación, pero bueno, el trabajo sindical no se acabará este 1 de mayo, ni el que viene, será una lucha continua. Y en esa lucha continua, pues la organización a la que yo represento se sentará siempre a negociar, a reivindicar, y cuando toque salir a la calle, pues saldremos a la calle, esté quien esté gobernando, porque lo hemos hecho en nuestra historia, con gobiernos de izquierdas, con gobiernos de derechas, y vamos a ver qué es lo que pasa en noviembre de este año, ¿no? Probablemente, pues bueno, haya incógnitas para nosotros, para las organizaciones sindicales también, y me imagino que para el conjunto de la ciudadanía. Con ello quiero decir que aquí ha habido avances importantes, nos queda mucho por hacer, seguro, siempre nos quedarán cosas por hacer, seguro, objetivos por alcanzar, pero lo que también nos preocupa como organización es precisamente si en este país al final se produce un cambio y ese cambio va no por esta dirección, va por otra dirección, porque entonces nos podremos encontrar el conjunto de la ciudadanía, de las organizaciones sindicales, en una situación donde no va a haber patronal, pero tampoco va a haber gobierno que se sienta a negociar. Y nosotros queremos seguir negociando y avanzando. Y los peligros que tenemos ahí en ciernes, lo digo así de claro, es que a lo mejor esos avances, que son logros, gusten o no, y son avances importantes, reconociendo que quedan muchas cosas por hacer, pueden venirse al traste en esas elecciones a las que estamos llamados el conjunto de los ciudadanos y ciudadanas en este país. Sí, estou aí, como que decía Monse, este é un ano importante, sobre todo porque a final de ano vai haber unhas eleccións. Eu creo que a mellor propaganda para que non chegue a dereita e a extrema dereita ao goberno, eu creo que facer políticas máis arriesgadas, máis atrevidas cara á esquerda. Está claro que se mañán dá, non porque estemos contentos coas políticas deste goberno, senón porque creemos que o que vai vir vai ser moito peor, se que ven un goberno de dereitas e de extrema dereita. De feito, xa pide a ilegalización, nosa, por exemplo, dos sindicatos nacionalistas e partidos nacionalistas, xa pide ilegalización a extrema dereita, porque o PP solo non vai gobernar con Vox. Entonces, nos podemos esperar calquera cousa. Pero o que decimos é que a mellor propaganda política que hai de un goberno que se chama de esquerdas é ter políticas alternativas e políticas atrevidas. E eu creo que é o momento de facer esas políticas atrevidas, porque outros xa se encargarán outros de facelo, e eu estou convencido que
esta reforma, non quero volver a abrir o debate, no? Pero esta reforma laboral e esta reforma das pensións, se ven un goberno de dereitas ou de extrema dereita, evidentemente va a dar unha volta de torca, todavía máis, é dicir, que estou convencidísimo que vai ser así, pero ante eso, por eso digo que a mellor propaganda que hai é a de forzar, mobilizarnos, pelear para que o goberno dé un xiro máis á esquerda. E sobre o futuro, pasará este 1 de maio e volverán outros 1 de maio, estaremos nós, vendrá outra xente despois. Nós, como sindicato, tamén sociopolítico, está claro que nos defendemos outro modelo de sociedade. Outro modelo de sociedade e aspiramos a outro modelo de sociedade e a outro Estado tamén, o digo así. Entonces, para nós, como decía outro día, dixen nunha asamblea quedándome con palabras que non me corresponden, que son de Galeano, que decía que se utopía, decía, utopía, tú miras o sol, tú andas 2 pasos e o sol se aleja 2 pasos, tú andas un paso e o sol se aleja un paso, pero para que vale a utopía? Para eso, para caminar. A utopía está aí. E está claro que a mellor non a vamos a ver, pero nós temos que marcarnos un horizonte estratégico para camiñar para ese horizonte. Non va a ser este ano, ni o que ven, e a mellor non o veremos nós, pero que está claro, ou cambiamos, ou tiramos por outro modelo de sociedade, máis xusta, solidaria, igualitaria, ou, desgraciadamente, creo que isto pode acabar moi mal. Recordamos o luns onde están emplazados os traballadores, os cidadáns. 11:30, Vía Norte, e acabamos na Praza da Estrela. Alberto. Ás 12 da mañán, desde a Doblade, acabamos na Porta do Sol. E quedamos emplazados outro mércores para falar tranquilamente de pensións. Das pensións. Así que, Alberto González, moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias. Ernesto Fontanes, moitísimas grazas. Monse Carrera, moitísimas grazas. A vos tamén, grazas por estar aquí connosco. Volvemos ao vindeiro mércores. Ata logo.